Es que me encanta lo de leer vuestras biografías. Luego no digo nada de lo que aquí pone. Iván Expósito se dedica profesionalmente al mundo de hosting. Lo tenéis ahí, allá afuera, al salir a la derecha. Es muy incómodo que te hablen al oído, Iván. No, nunca llevéis cacharros de estos. Nah. Es fanático de la optimización de sistemas, del open source. Coordina el área de atención al cliente de Dyna Hosting. Su tiempo libre es una mezcla de deportes de riesgo. ¿Sí? Estudio. Y fricadas varias. Eso sí que estoy seguro. Tiene el honor, me hubiera gustado a mí, pero voy mal con los estudios, de ser la primera charla en gallego de una WordCamp. Así que os dejo con Iván y las claves para fidelizar a tus clientes. Este sí, ¿no? Escoitas, ¿no? Vale. Estábamos diciendo que, antes de nada, gracias por vir a esta charla. Gracias a la organización por deixarme dar a primeira charla en galego nunha WordCamp. Voy de pioneiro. Xa me acaba de presentar Juan. Bueno, eu son este feo de aquí. Levo área de atención ao cliente de Dyna Hosting, dunha empresa de hosting que está aquí en Santiago. Podes me topar a título personal en Twitter, podes me topar en LinkedIn, podes me topar aí polos pasillos da facultade dentro dun anaquiño. E antes de empezar esta charla, vou facer un disclaimer pequeniño. Vale. O primeiro punto é que esta charla é para todo o mundo. Está ben que señades de marketing, de desarrollo, de hosting e tal. Se tedes unha charcutería, tamén vos vai valer. O segundo punto é que non é unha charla técnica, é unha charla que trata de personas, de relacións comerciais. Así que quizás nos podamos levar todos un pouquinho desta charla. E o último punto é que vamos ter que ir moi lixeiros, porque é un tema do que poderíamos estar falando dúas semanas. Teño que apretalo para que Juan non me bote a bronca. E... Exactamente, e polo café, que queredes tomalo non oírme a min. E así que esta charla despois quedará colgada, gravada, e vamos pasarla de alguna forma un poquinho esquemática para non enredar demasiado en cada punto, vale? Bueno, de que imos falar? Imos falar de fidelización de clientes, obviamente, como título di. Imos decir de que vai. Imos falar da satisfacción do cliente, porque obviamente é algo que ten un vínculo moi importante con este campo. Vamos dar unhas cuantas claves, poquiñas, que temos que ter presentes á hora de tratar con clientes e fidelizálos. E, por último, vamos falar de como comprobar se as accións que levamos a cabo para fidelizar os clientes tenen un resultado positivo ou estuemos facendo algo mal. Vale. Bueno, empezamos polo primeiro punto. Vale. Fidelización de clientes. Que é iso da fidelización de clientes? Plantamos unha definición. Unha definición que está entre comillas, pero non é de Steve Jobs ni nada. É miña. Lo siento. Vale. A fidelización de clientes é un conxunto de accións co que tentamos que creemos un vínculo, unha relación emocional de confianza co cliente durante o maior tempo posible e que teña a maior interactuación posible. Vale? Vamos partir esta definición en cachiños. Vale? O primeiro cachiño é que dixamos que era un conxunto de actuacións. Está moi vinculado á parte de marketing, aquí hai xente de marketing, pero tamén está vinculado á parte de atención ao cliente, dirección estratégica, etc. etc. Vale? A segunda parte que é moi importante remarcar é que ten un componente emocional. É dicir, buscamos a confianza do cliente, buscamos que o cliente sexa, non só un cliente, buscamos que sexa un fan da nosa marca. Por último, o último cachiño de definición, é que buscamos continuidade na relación co cliente. É dicir, non vale que teñamos un cliente de fai 15 anos, pero que solo nos encargou un proxecto ou un servicio unha vez fai 8 anos. Non, necesitamos clientes que teñan unha interactuación continua con nós, ben sexa interactuar en redes sociales, compras, etc. Vale? Ben, hai que facer unha puntualización importante, que non é o mismo fidelizar clientes que retelos, porque sempre hai ambigüidade nas definicións. Fidelizalos básase no que falábamos, ten nun vínculo emocional, nun vínculo de confianza, de que o cliente deposita toda a súa confianza en nós. A retención pode facer por moitos outros medios. Para empezar, por exemplo, contratos. Temos un contrato de permanencia, con meu servicio, non o pode romper, ou hasta recibir certa cantidade. Bueno,
Xa sabedes como vai isto, non? Todos temos un móvil e... Bueno, que nos aporta a fidelización de clientes? A fidelización de clientes vai nos aportar pois, 5 puntos básicos. O primeiro, obviamente, máis ventas. Un cliente máis fiel é un cliente que compra con máis asiduidade e normalmente fai un gasto superior. E, tamén, aínda que sempre nos centramos moito na captación, que nos coñecen, realmente a fidelización é a largo plazo moito máis barata. Do orde de entre 5 e 7 veces máis barata que a captación dun cliente. Terceiro punto, un cliente que nos é fiel, un cliente que recomenda a nosa marca, obviamente vai falar de nós, vai nos facer publicidade gratuita, ademais nunha porcentaxe moi alto. O cuarto punto, maior índice de tolerancia, o que vamos permitir é que o cliente, ante unha contraoferta da competencia, ante un erro, porque podemos telos, sexa máis permisivos, faga máis caso omiso. Bueno, non pasa nada. Eu estou contento con esta empresa, estou contento con esta entidade. Por último, un punto que pasa un poquinho máis inadvertido, pero que tamén é importante, é que un cliente que nos é fiel e que leva tempo con nós e que nos coñece, vai nos permitir traballar dunha forma moito máis áxil con ele. É dicir, un cliente que xa, por exemplo, os que son programadores, que xa vos encargou un desarrollo, pois vai saber que lle vais estipular uns plazos, que lle vais entregar unha documentación, sen ter que explicarlle todo o proceso desde cero, que suele ser, bueno, pois, bastante tedioso, non? Como vamos conseguir a fidelización do cliente? Vamos intentar que o cliente sempre vexa superadas as súas expectativas. É dicir, non nos vamos quedar na satisfacción do cliente, vamos intentar ir un pasiño máis alá. Satisfacción pode ser, bueno, a empresa ou este profesional dame un traballo, dame un trato correcto, pero non significa que vai a ser de repente o noso fan. Así que, primeiro punto polo que hai que empezar, sentar unha premisa razonable do que llevamos a ofrecer ao cliente sempre. Non vale facer promesas vacías, senón estaremos conseguindo exactamente o efecto contrario. Vale? Ben, acabamos de decir que temos que superar a satisfacción do cliente, ir un paso máis alá. Así que é obvio que cabe preguntarse de que vai isto da satisfacción do cliente, non? Bueno, hai 3.000 estudios sobre isto. 3.000 estudios, 3.000 opinións, centos de condicionantes que influyen na satisfacción. Eu quedome cunha clasificación que é bastante simple e quedámonos con 5 factores que influyen na satisfacción do cliente, vale? Primeiro, o produto e o prezo, que sempre, bueno, están asociados, é unha combinación. Outro punto moi importante, o servizo que lle damos ao cliente é, en último lugar, a afinidade que crea que a nosa marca é a innovación que lle aporta a nosa marca, vale? Obviamente, estes condicionantes non tenen todos os mesmos pesos. Imos empezar sempre porque produto e precio é unha base. É dicir, estamos nun mercado competitivo, cada vez máis competitivo, así que a xente, o primeiro que se vai fixar tamén sempre é prezo. Canto me costa este producto e que me dá este producto. E, unido a ele, moi importante, vai o servicio que lle proporcionamos. Vale? A parte de afinidade co cliente, é variable. Depende moito do sector no que nos movamos, das accións de marketing que emprendamos, de como as emprendamos, porque poden ser incluso contraproducentes. Vale? E, por último, un punto que é un poquinho máis residual, por chamarlo de algún xeito, é a innovación. Hai moitos clientes que queren que o proveedor co que traballan innove. Sobre todo vai se pedir grandes empresas, non dun profesional freelance. Por exemplo, non é normal que un cliente espere que o seu desarrollador web de cabeceira vai a inventar un sistema super novedoso, pero esperará, por exemplo, unha compañía como Apple, Google. Vai ser o que este esperando, non? Ben, vou recalcar unha vez máis o que comentábamos. Non nos chega coa satisfacción do cliente, non é suficiente. É dicir, hai que ir sempre un pasiño máis. Temos que recordar que o cliente debe ser fan da marca, non só cliente. Vale? Así que vamos intentar ver unhos cuantos puntos clave a ter presentes para, bueno, pues para conseguir esta fidelización, ¿no? esta lealtade, esta confianza. Van ser 4 puntos. Vale? O primeiro vai ser coñecer o cliente, o segundo vai ser escoitalo, estou facendo un spoiler, que se va no índice, o terceiro vai ser crear afinidade e o cuarto vai ser a atención que lle brindemos. Vale? Empezamos polo primeiro, o de coñecer o cliente. Pode parecer unha obviedade, pero hasta non fai tanto tempo o mercado sempre se centraba en
compra o meu produto é mellor, o meu produto aporta isto, a competencia non o ten, estaba se olvidando completamente o mercado de que é o que quer o cliente realmente, quen é o cliente, que necesita, que demanda. Así que, para conhecer o cliente, o primeiro que vamos ter que facer é segmentar, saber que perfiles de clientes temos, clientes máis novatos, clientes cun poder adquisitivo maior, menor, que saben máis do noso sector, que saben menos. Unha vez que sabemos que clientes temos e o que demandan de nós, vamos poder saber que ofrecerles, que queren. Vale? Para que nos vai servir coñecer este tipo de perfiles? Pois vai nos servir para definir dous dos puntos que falábamos antes ao falar de satisfacción. O producto e o prezo. Obviamente, características, tempos de entrega, funcionalidades, etc. etc. E o prezo, pois, é obvio, non? Ben, aquí hai que facer un pequeno warning, vale? Que aquí, a combinación dun produto e un precio non vai establecer a fidelidade dun cliente. Eso vai ser como un valor engadido. A combinación dun produto e precio vai ser un requisito no que empezar. Está moi ben fidelizar clientes, pero temos que estar dentro de mercado, senón de entrada xa non nos vamos ter. Creo que é obvio, vale? Así que, agora entramos xa nos puntos que teñen que ver máis co que é a propia fidelización e xerar este sentimento de confianza ao que facemos referencia seguido, non? Ben, o primeiro é escoitar sempre o cliente. O primeiro punto que nos vai aportar escoitar o cliente xa é poder coñecelo, que acabamos de falar, segmentalo, saber que demanda, vale? Ademais, tamén nos vai permitir establecer un ciclo de mellora para os nosos produtos, para os nosos procedimentos, aprender sobre o trato ao cliente, etc. etc. Vale? Entón, como vamos fomentar e impulsar este punto de coñecer o cliente? Pois o primeiro vai ser facilitarlle todas as vías de contacto que podamos. O cliente é que hai que escoitalo por teléfono, hai que escoitalo por e-mail, hai que escoitalo por redes sociales, hai que falar con ele presencialmente, hai que charlar, hai que tomarse un café, porque nunca sabes de onde che vai vir unha boa idea ou unha boa crítica ao teu traballo. Vale? Segundo punto. Non temos que estar esperando que o cliente nos veña a contar que opina de nós. Podemos ir e preguntarlle. Non fai falta ser pesado, pero interactuar co cliente sempre está ben. Non hai que agardar, non é unha posición reactiva. Vale? Terceiro punto, facer ao cliente partícipe. É dicir, supoñamos que somos desarrolladores e que estamos facendo pois, non sei, un plugin para facer X historia en WordPress. Podemos ter un círculo de clientes, algúns cos que teñamos máis confianza, por máis veteranía, podemos adiantar un acceso ao plugin, darlles unha versión de prova, dicirlle, olha, que che parece, pois a min gustaríame quitarlle isto non o acabo de ver completo, vai ser o que che marque un pouco o ritmo de traballo e que che vaya dicindo xa, incluso antes de que saques, por exemplo, un produto ou un servicio á venta, se eso che pode funcionar ou non. E as queixas. As queixas é outra forma de escoitar o cliente, a veces en voz moi alta, pero hai que escoitalo tamén, non? Entón, as queixas, que tenen unha fama de ai, Dios mío, non quero escoitar a que me vai chover ahora mismo, pois hai que romper un tabú respecto a isto, vale? Así que, o tabú é que as queixas non son malas. Non son. Ainda que o cliente este enfadado, as queixas nunca son malas. Por qué? Porque un cliente que se queixa é un cliente que te está dando unha segunda oportunidade. O cliente, se non está contento contigo, ten tan fácil como coller a porta e irse coa túa competencia. Sin embargo, un cliente que se está molestando en queixarse, está chegando unha oportunidade para que te corrixes e para seguir traballando contigo. De feito, as cifras demóstrano. Cando falamos de problemas maiores e problemas menores, estamos falando de cuantías. Vale? Normalmente, problemas maiores refírense a pérdidas de 100 dólares e euros para arriba. Problemas menores pois, son máis ben molestias ou pérdidas económicas leves. Vale? Está demostrado que a un cliente que resolves unha queixa, volve a repetir contigo, volve a traballar contigo, volve a comprar a ti. De feito, se eres un pouco rápido, eres un pouco áxil, e a súa queixa priorizada e atendida dunha forma preferente, o índice de reactuación, de reinteracción contigo, medra moitísimo. É dicir, unha queixa é unha oportunidade de fidelización, e tense que ver como que é, como unha oportunidade, non como un marrón. Vale? Tamén hai que asumir que son inevitables. O que espere facer un traballo perfecto sempre, é moi probable que se equivoque ou que traballará ainda moi pouco tempo. Vale?
moitas veces non transmitimos ao cliente o que queremos decirlle, non nos entende ou metemos a pata. Así que saber como xestionar queixas é importante en todo negocio para saber escoitar o cliente, vale? Como facemos isto de escoitar queixas e tratar queixas? Pois eu establecería uns cantos pasos, vale? O primeiro é deixarlle ao cliente expresarse. Sempre, sempre, sempre. Un cliente que se quere queixar, primeiro vai querer expoñer con calma o seu problema. O segundo é ser honesto. Meteche esa pata, reconocio, pide disculpas, nunca vai estar de máis. O terceiro, obviamente, o cliente quere unha solución, é polo que te está contactando, busca canto antes. Prioriza a súa xestión, non estamos falando dunha consulta normal, non estamos falando dunha incidencia normal, estamos falando de alguén a quen tes na corda floxa, pode ser un moi bon cliente ou podes perdelo. Dalle un pouco de vida ao caso, vale? E no último punto, se che posible, sempre que seña posible, intenta compensar o cliente para reafirmar esa relación con él, vale? Isto exixe práctica. Exixe práctica e exixe tratar máis queixas e exixe algunhas cousas como, por exemplo, formación. É dicir, a atención ao cliente non é un asunto trivial. Hai que ter un bon control emocional, tens que ter habilidades comunicativas. Hai que recordar sempre que non é unha situación na que vamos debatir co cliente. Eu teño razón, non se trata disso. É un momento no que hai que aportar solucións, non debatir con ele. Vale? E obviamente as queixas hai que aproveitalas a posteriori para establecer correccións, para que non se volvan dar. É importante levar un registro das mesmas para saber que o estamos facendo ben no sucesivo. Vale? Bueno, terceiro punto. Terceiro punto no que vou pasar moi rápido porque aquí verá xente de marketing que sabe moitísimo máis que a min do campo é crear afinidade e recompensar o cliente. Vale, establecer planes de afinidade, de fidelización, etc. etc. Vale. Vamos a moi grandes rasgos, moi, moi, moi grandes. Vale. Vamos intentar sempre, primeiro, recompensar o cliente que é fiel. Ben se xa dunha forma económica, hai moitos medios para iso. Ou, se non podemos ou non nos interesa, dunha forma que afecte ao servicio ou ao produto. Vale? Ofrecendolle un mellor nivel de soporte, adelantándolle características a él, etc. etc. Vale? Tamén vamos intentar que, además de coñecer o cliente, como acabamos de decir, que o cliente nos coñeza a nós. Vamos intentar estar presentes nos medios, transmitirlle quen somos, porque é moi importante que o cliente tamén comulgue con a súa filosofía como empresa ou como profesional, para que se sinta a gusto con nós. Por último, nunca está de máis, isto sobre todo saberá de sobra a xente que se dedica a marketing de contidos, aportar un valor extra ao cliente. Vale, eu ofrezo este servicio, pero ademais podo che botar unha man con ou podo extralimitarme un pouquiño para e o seu cliente sempre vai agradecer e vai depositar a súa confianza en ti. Vale. Cuarto punto. Para min, obviamente, pola parte que me toca a nivel profesional, un dos máis importantes, e non digo só, tamén vos dicen as cifras, que é a atención ao cliente. Ao final destas xornadas teredes unha charla que se centra moito neste aspecto, probablemente detallará máis, así que vamos dar simplemente unhas pinceladas. A atención ao cliente vai marcar un factor fundamental, moitas veces incluso por encima das características do produto ou do prezo. Moitos escoitaste esa frase típica de, bueno, pago máis, pero é que traballo moi ben con ele, estou moi a gusto, dame igual pagar máis. Pois aí temos a mostra típica de que isto funciona, vale? Como debe ser a atención ao cliente? Continua, ten que empezar desde que non é cliente ata que deixa de selo, ten que ser unha atención que reflexe a marca da nosa empresa ou de nós mesmos como profesionais autónomos, vale? E temos que ter sempre presente que é importantísimo. É unha das bases principales para a fidelización do cliente. En que nos vamos a fixar na atención ao cliente? Seis puntiños, rápidos, para non darvos moita turra. O primeiro, inmediatez. Estar disponible para o cliente. Contestarlle nun tempo prudencial. Facilitarlle métodos de contacto. Que cando teña un apuro, teña a seguridade, teña a garantía de que alguén o vai atender. O segundo, a proximidade. Non somos robots. As empresas fai moito tempo que deixaron de tratar os clientes como números, por sorte. Así que debemos facer iso mesmo, tratar co cliente como un colaborador, non como alguén que che paga as facturas. Terceiro punto, transparencia. Sé honesto co cliente sempre. Se hai algo que non podes facer, dío.
non pasa nada, non te poñas nun apuro. Recordemos que dixemos sempre que hai que sentar expectativas de base razonables para poder superalas despois, vale? Obviamente, sobre dicir que hai que ser resolutivo, hai que ser profesional e hai que estar formado. Tampouco non se vive solo de boas palabras, ni moito menos. Hai que ser proactivo sempre, anticípate ao cliente, que vexa intencionalidade pola tua parte. Vouche facer un cambio no desarrollo que me encargaxe esa semana pasada. É moi probable que estés en web durante un cuarto de hora mentre fago X transición. Non esperes a que o cliente vexa a página tirada, ou que estés en correo, ou que este esperando por un plazo de entrega teo. Tira para adiante, anticípate. E obviamente, o que influye en todos os aspectos da vida é a actitude. A actitude transmítese, contáxase, hai que ter positividade. É importante que teñades un personal, ou vos mesmos se o levades, que atenda ao cliente, que traslade pues, positividade, que traslade enerxía, que traslade ganas. Vale? Ben, último puntiño, a ver se non me tenes que botar a peta. Perfecto, gracias. Vale, sabemos o que é a fidelización ao cliente, sabemos a implicación que ten con satisfacción, temos uns cantos puntos para telos na cabeza para conseguilo, así que queda saber se, tras un tempo aplicando estas bases, estes principios, o fixemos ben ou non o fixemos ben. Bueno, as métricas para medir a satisfacción do cliente son moi variadas, depende moito do sector, depende moito do contexto. Como todos os indicadores de rendemento, teñen que ser situados nun contexto, nun determinado produto, nun determinado perfil de cliente, nun determinado momento, medilo con cabeciña. Vale? É dicir, o índice de satisfacción, por exemplo, do cliente para un determinado negocio non ten que ser o mesmo para outro. Nin sequera dentro do mesmo departamento dunha empresa ten por que ser sempre regular. Así que o que vamos dar a continuación son 6 indicadores moi básicos, moi habituais, pero que se deben mirar sempre no contexto que deben, vale? Bueno, los 6 fantásticos. Rendabilidade por cliente. O segundo é o valor que podemos esperar da vida como cliente desa persona. O índice de promoción, de recomendación do cliente. Tasas de renovación e deserción, que son complementarias. E, por último, índices de satisfacción. Vale, explicámoslos un poquinho de forma breve, porque isto, a final de contas, son matemáticas e analítica de empresa. Así que tampouco vamos botar aquí media hora con eso, pero, bueno, explicar un poquinho que son. O primeiro índice vai nos decir como de rentable é un cliente. Vai nos dar unha relación entre os gastos que nos supón, de personal, de medios, de tempo, etc., e o valor que nos aporta. Vale, vai nos dar un coeficiente, digamos, do valioso, valioso é unha mala palabra, pero, bueno, valioso en términos cuantitativos que nos resulta un cliente. Rentable, máis ben, vale? O segundo índice é unha estimación. Por exemplo, supoñamos que temos, non sei, un sitio de un membership site, non? No que un cliente pois paga mensualmente unha cuota. É tan fácil como botar contas de a vida media do meu cliente, son 4 anos como cliente, pagando ao mes 15 euros ao mes. É unha estimación. O índice de promoción, que é bastante polémico, hai xente que o defende, xente que non, clasifica os clientes en promotores, xente que directamente che vai facer publicidade, clientes neutros, bueno, están contentos co teu servicio, moderadamente contentos, satisfeitos en xeneral, ni fu ni fa, e detractores. Vaixe dar un índice que se considera que é bon cando empeza a ser positivo, cando pasa de 50, mídese entre menos 100 e 100, considerase xa que estás nun índice excelente, bueno, cuestionable. Hai moitos estudios que dicen que é bon, outros que dicen que é malo. Tasa de retención e tasa de deserción. Moi simples. Clientes que renovan con nós, clientes que deixan de selo. Os clientes que renovan con nós, ollo, non necesariamente son clientes fieles, simplemente poden ser clientes que están nese grupo, digamos, neutro. Vale? Polo tanto, é máis importante o índice de deserción. Por que? Porque nos vais valer como punto para analizar por que esta persona deixou de ser o meu cliente. Se tuven a sorte de que me presentou unha queixa, podo sabelo. Se non, a investigar para mellorar e que non nos pase máis ocasións. Por último,
os índices de satisfacción, digamos que son os máis honestos, os que che venen do cliente. Pídelle feedback, pídelle a súa opinión, mete enquisas de satisfacción, mételle, falle unha pequena entrevista. Vai ser o que che diga directamente, estou contento, non estou contento, sin condicionantes, nin atado a un tipo de produto concreto. Bueno, non vos dous máis a vara. Cerro a presentación cun pequeno consellinho, vale? Este é o consello da casa, a ver a quen lle vale. Falamos moito de números, falamos moito de rentabilidade, falamos de como manexar o negocio, pero diríavos unha cousa. Que a atención ao cliente non é simplemente unha cuestión de números. A súa fidelización é unha cuestión ética, vale? De ética profesional. Se un cliente vos deposita a súa confianza, por favor, premiádelle e coidádeo sempre. Graciñas. Cambio de micrófono. Ya funciona. Bueno, ahora es un galloso, ¿sabes? Ahora claro. Siénteme cómodo. Deixa estar xo, pues, pero para pasar las preguntas. Ah, vale. Que xo fuera después de esto, vale. Ahí hay una. Hola. Vale. Hola, muy buenas. Hola. Era referido a, bueno, al principio hablabas de una definición de fidelizar a los clientes y mencionabas una parte que era la del vínculo emocional. Y mi pregunta va orientada, cuando tienes una cartera de clientes razonadamente pequeña o controlable, sí que se puede realizar un vínculo emocional con ellos de forma más cómoda, pero ¿qué pasa cuando esa cartera de clientes es más grande? Eu creo que se pode seguir creando esa tendencia igualmente. Mira, poñoche un exemplo que todos coñecemos de sobra e que é unha empresa gigantesca. Por exemplo, Apple. Apple non ten clientes, bueno, ten clientes, pero moitos deles son auténticos fans de marca. Sale un novo producto, fanse colas nas tendas. Hai vítores e aplausos porque lanzaron un novo teléfono ou, bueno, calquera trasto cunha maza ruída, non? Aí tens, por exemplo, a prova que aplicando as políticas correctas sí que se pode conseguir tamén. Obviamente, despois, está o que diste, se teño un ratio de clientes pequeniño ou un grupo medianamente reducido, é máis sinxelo, podo me dedicar a eles, podes dedicar máis tempo, podo mimalos máis. Entón, digamos que, bueno, se ser, por exemplo, freelance ou pequeno empresario ten alguna parte boa, ese é unha deles. Sí, bueno, o sea, iba máis orientada tamén a el vínculo emocional que podes crear individualmente con cada cliente, porque al contrario que alguna empresa pequeña que poda crear ese vínculo individual, Apple, por ejemplo, crea un vínculo individual con un grupo de personas. No es para cada persona, no es para cada cliente. Es un vínculo para un conjunto de clientes que quieren lo mismo, pero al fin y al cabo es un vínculo emocional para un grupo, no para un cliente específico. Sí, a ver, estou de acordo. Obviamente, dos clientes que pode ter unha persona ou unha empresa, non van ser clientes fiéis todos. Eso sería a situación pues, prácticamente utópica. Sería o objetivo casi inalcanzable a perseguir. Pero en eso sí que te es certo. Es decir, a fidelización de clientes, clientes que te van recomendar, que van ser fans da tua marca, sí que se vai reducir a un grupo determinado, maior ou menor. Canto maior sexa, máis ventaja vas sacar del e probablemente amplíen o teu círculo de clientes para que podes seguir ampliando. Certo. Hola. Hola. Yo he usado varias veces el servicio de atención al cliente de Dina Hosting. Ay, Dios. Y la verdad es que todas y cada una de las veces, pues genial, se transmite todo eso. Yo tengo una pregunta que yo no sé si daría incluso para otra charla completa, pero es, toda esta charla fue orientada hacia la teoría y cara hacia afuera, cara hacia el cliente. Me gustaría saber cómo se traslada cara de manera interna, hacia tu propio equipo. Comentabas antes el tema de formación, pero ¿con qué frecuencia, qué tipo de acciones hacéis para trasladar eso, esos conocimientos al equipo? Y luego también un poco, ¿qué ratio es algo innato en las personas que contratáis o algo que realmente se puede aprender? A ver,
Tema de formación, tema de relación co equipo e demais, eu creo que obviamente vai estar moi condicionado, unha, ao sector, dúas, á política de empresa. Vale? No caso do que podo falar, que é da empresa na que traballo, obviamente, dedícaselle moitísimo tempo, moitísimo. A formación é prácticamente continua, prácticamente todos que estaremos aquí nun campo ou noutro traballamos en tecnologías da información e, por tanto, hai que reciclarse, non che queda outra. Así que eu iso considero fundamental, o mesmo que ter, bueno, unhas condicións de traballo que favorezan que a xente, bueno, pues, traballe de bon humor, por decirlo de alguna forma, non? Pareceme moi importante. En que parte é innata e que parte non? Isto a xente de recursos humanos pode me dar unha paliza en coñecementos, vale? Se eu teño que dar a miña opinión, diría que a hora de facer un proceso de selección, a hora de facer entrevistas de traballo, o que hai que buscar son actitudes, cualidades. Busca a xente con boa predisposición, busca a xente con iniciativa, con proactividade, que che poña unha sonrisa a ti e, obviamente, que lle poña unha sonrisa ao cliente. A parte, digamos, técnica de cada posto, unha empresa de hosting, desarrollo, un comercial, eu creo que se pode aprender. Entón, eu creo que partindo dunha base de actitudes, de comportamentos correctos, todo o mundo pode dar de sí hasta onde queira, vamos. En el tema de las incidencias, ¿cuándo tienes que poner punto? O sea, ¿cuándo? Hasta aquí. Quiero decir, hay una política, tienes que tener una estrategia de empresa en el que digas, mira, es que con este cliente ya no se puede. No puedo seguir ya. Déjalo, que se vaya. O tienes que continuar y continuar hasta que consigas, porque hay gente que es imposible. Sí, a ver, realmente cuando hay una incidencia, cuando hay una queixa, hai que ser honesto, normalmente un cliente que se queixa ou que che presenta un problema, eu non estou de acordo coa frase típica de el cliente sempre ten a razón, pero sí que estou de acordo con el cliente la maior parte de las veces tiene a razón, vale? É dicir, un cliente que se está queixando normalmente porque ten un problema real, non porque seña un problema de carácter técnico do ámbito que sexa, senón moitas veces tamén de comunicación, que non soubeche transmitir o que tú lle podías ofrecer ou o que ele esperaba de ti, vale? Os clientes aos que non se pode dar solución, tens que chegar a un extremo moi incómodo, é moi malo, de ter que dicirlle, mira, que non podo traballar contigo, son realmente moi reducidos. Pode ser xente que se enroque nunha determinada posición, que este cansada, que tivera problemas e que xa non queira escutar os teus argumentos, ou pode ser un cliente que directamente, oye, eu non che podo ofrecer esta solución, teño que dicirlle. Pero realmente eu diría que é un ratio moi pequeniño, moi pequeniño. O que son incidencias, o que son problemas, normalmente ten sentido plantealas, e se ten sentido plantealas, normalmente podense solucionar. Non sei se isto contesta a tua pregunta. Máis que un plan de que empezas a executar cando se aparece unha incidencia ou unha queixa, eu diría que o plan, para que non teña que haber plan, máis ben, ten que estar sentado ao principio. O que falábamos antes de que tens que deixar moi claro onde podes chegar, non crear ao cliente falsas expectativas. Eso eu creo que é primordial para que non se xeden ese tipo de situacións. Se o cliente, nun momento determinado, che demanda algo que é cedo que tú podes dar, claro, tan fácil como dicirle, mira, eu son honesto, non che mentín, eu pude dicir que chegaba hasta aquí. Entón, a partir dese punto está claro. Pois eu quero isto. Non podo darcho. No momento no que a situación que diste pode se dar moitas veces cando o cliente non ten claro que produto ou que servicio está adquirindo. Entón, aí sí que pode empezar a pedir máis. Pois eu quero que estés disponible 90 horas ao día. Porque deixaxe claro que tú tiñas un horario de atención ao cliente determinado. Pois eu quero que o teu servicio me poñas un desconto do 50%. Oye, en plan, dixemos que tiñamos un presuposto cerrado. Entendes? Normalmente suele vir porque non quedan as cousas suficientemente claras ao principio. Se estás a tempo de aclarar as dúdas nese momento e o cliente reacciona con positividade, perfecto, xa está, reconduciches o caso.
que o cliente se enroca nesa posición, home, tú vas a intentar sempre retelo. Obviamente é o cliente quen che dá de comer e quen depositou a súa confianza en ti, pero todo mundo ten os límites, empresas e profesionais autónomos, vamos. Moitas grazas. Iván, un aplauso.